chegando xa ao día 24 de maio, onde os electores e as electoras teñen que decidir cal vai ser o goberno municipal para os próximos 4 anos, pois chegamos a ese día pois ca ilusión do comezo, despois de moito traballo durante os últimos 15 días, donde presentamos aos veciños cal é a nosa alternativa de goberno, única alternativa de goberno de esquerdas, progresista, que se presenta nestas eleccións municipais, porque consideramos que o PSOE, o Partido Socialista, non é alternativa de goberno dentro da esquerda, xa que estuvo nun goberno onde a esquerda estuvo desaparecida nas súas políticas municipais e onde o Partido Popular, pois, como é lóxico, e o demostrou durante estes 4 anos de goberno, pois está moi lonxe de ser un partido achegado nin ao centro e moito menos á esquerda, moi lonxe dos seus veciños e sempre velando polos intereses, pois, como en diferentes convenios, como pode ser o da basura ou a recollida de basura ou de lixo, pois moi cerca dos intereses privados e de Louzán ou no da Igrexa, moi alonxado dos intereses dos veciños, así como outras moitas políticas municipais que se levaron a cabo en Rodeiro. Presentámonos ca ilusión tamén de poder acadar un resultado pois interesante que nos permita poder gobernar o Concello a partir do 24 de maio. E estamos convencidos de que se pode suceder a diferencia de outras eleccións municipais anteriores, donde competíamos, por decirlo de alguma maneira, dentro da esquerda, con outros partidos fortes, como noutras eleccións era o Partido Socialista, nós consideramos que a dereita ten fixo o seu porcentaxe electoral, pero na esquerda sí que pode haber movimentos interesantes, e percibimos eso nestes últimos 15 días nas visitas ás casas, donde a xente de esquerda está valorando moi positivamente a candidatura renovada que presentamos dentro do Bloque Nacionalista Galego, con Alberto Lamazares á cabeza, un rapaz xa xoven de idade e non en política, xa que levo 8 anos no grupo municipal, e percibimos eso pois grazas tamén ao proxecto que presentamos nas casas, un proxecto moi sinxelo, un programa electoral moi sinxelo con 5 piares importantes, a diferencia de outros partidos políticos que desprestixiaron durante os últimos anos os programas electorais, como pudo ser os últimos 4, onde apenas se cumpliu nada do que se prometeu. Prova está que Rodeiro pois, está como hai 4 anos ou casi como a 20, despois de que o Partido Popular pois, gobernara a maioría das últimas legislaturas. E nós presentámonos cun programa electoral, como decía antes, con 5 piares básicos. O primeiro deles é poñer a producir o Valdecamba. Para os que vivimos da terra, entristecenos mirar para o Valdecamba e ver o minifundio que hai na terra agrícola e ver o abandono puro e duro do terreno forestal. E este Rodeiro non pode perder a productividade económica que nos pode aportar o terreno forestal. As nosas familias, hoxe en día, que non están pasando por bons momentos, é necesario que o goberno municipal poña a producir a base forestal do Concello de Rodeiro. E nós, un dos compromisos que temos é un convenio con Cogal e con Cooperativa ao Rodo, que se artellará a partir do 24 de maio, onde poñamos a producir máis de 300 hectáreas. En esas hectáreas, traballando nelas o sector agroalimentario, onde ten que sair carne de vacún, carne de porco, onde temos aso porcel, pois, que nos acompañarán tamén para desarrollar un proxecto ambicioso aquí en Rodeiro. Tense que sacar producións en base á horticultura, en base ao mel, á castaña, todas estas producións teñen que ir artelladas, poñelas no mercado cunha marca de calidade, que lle dea valor cultural e valor de territorio, unha marca cultural que identifique eses produtos co Valdecamba e que os poña no mercado. Tanto eses produtos como outros produtos que elaboren o resto de veciñas e veciños de Rodeiro. Todos teñen cabida nesta marca que desarrollaremos a partir do 24 de maio. Así como a este convenio se pode adherir calquera familia, autónomos ou que estén interesados na singularidade de poñer a producir o Valdecamba e aproveitar os recursos naturais dos que dispoñemos. Outro dos compromisos reais que temos é o sector lácteo.
para os que vivimos do sector lácteo é moi triste ter alcaldes que en toda unha legislatura non sacaron ninguna nota de prensa en beneficio do sector lácteo e dos labregos e das labregas. Necesitas un alcalde que dé a cara por eles, un alcalde que poña en conocimiento de todo un país que os seus veciños están sendo expoliados, porque é literal. Os seus gandeiros están sendo expoliados e non pode ser. Isto non se pode permitir, por iso tamén lle pedimos aos labregos e ás labregas que valoren a posibilidade de votar ao Bloque Nacionalista Galego nas vindeiras eleccións para ser representados como merecen. E despois hai que facer eficiente. Temos que poñer un traballador municipal, contratar un enxeñeiro que faga eficiente o sector lácteo, as nosas explotacións gandeiras, que transforman as explotacións gandeiras en empresas de produción láctea, que é o que se merecen, e dignificado. Os gandeiros, as gandeiras, os labregos e as labregas teñen que volver ser teñen que ter a repercusión social que tiñan nos anos 20. E iso tamén se conseguirá sempre cando goberne tamén unha persoa que crea na potencialidade da produción láctea, que crea nos labregos e nas labregas. A terceira proposta é participación cidadá. É imposible transformar este concello, é imposible facer un concello á altura da Allariz se non empoderamos a sociedade, se non a facemos responsable das decisións políticas que toman os gobernos municipales. Para iso, comprometémonos a que a segunda concellería e a terceira sean chamadas participación cidadá, concellerías de participación cidadá, e cada unha delas terá 3 mesas de debate. Por exemplo, en cultura é necesario contar cos baracuncas, cos arandos, ca coral, con Mocidade Cambota, con todas aquelas persoas que están involucradas no desenvolvemento cultural de Rodeiro. E para iso, nesa mesa de debate, decidirase cada onde ten que camiñar a cultura de Rodeiro. Se contamos con grupos locais, con grupos externos, como fai Luís López, é dicir, daí a onde se teñen que tomar as decisións para que despois o goberno municipal, as decisións que se toman dese grupo de traballo, o goberno municipal artellará a política que representa un pobo, única e exclusivamente, senón é imposible. A cuarta proposta é terceira idade. Estamos nun concello onde máis do 50% está xubilado e necesítanse políticas municipais para unha maioría. E se facemos políticas municipais para unha maioría, temos que facer políticas municipais para os nosos maiores. A diferencia do goberno de Luís López, que é un sector que está totalmente abandonado e non pode ser. Nos comprometémonos a ofrecer os servizos dun centro de día e ofrecer os servizos dunha residencia de terceira idade a partir do terceiro ano do goberno. Outros prometen que van facer centro de día, lévanos prometendo 30 anos. O centro de día ainda non apareceu en Rodeiro. Nós ofrecemos e comprometémonos a ofrecer os servizos. Mentras non teamos conseguido que o centro de día e a residencia sexa pública ou facer unha pública, ofreceremos eses servizos a través dun convenio con Fogar en Xebre. Consideramos que é necesario, ao igual que facer felices aos nosos maiores, escoitalos, escoitar as súas vivencias, escoitar a súa música tradicional. Sabemos todos que en Rodeiro veu moita xente recoller cancións e músicas tradicionales de hai 50 anos, pois nós recolleremos nós, como goberno municipal, e faremos un libro a final de legislatura onde os nosos maiores se sintan importantes, un libro por e para eles. Se Camba existe é porque grazas ao traballo de moita xente, e esa moita xente son os nosos avós. A última proposta é salario. Eu comprometo-me a cobrar un 40% menos que Luís López. Eu considero que a vida política non nos podemos ir para enriquecernos. Despois de comentarvos así por encima os nosos compromisos electorais que serán levados a cabo de chegar ao goberno a partir do 24 de maio, pediríamosvos e tamén consideramos que é preciso que valoredes a posibilidade de votarnos, que valoredes esa posibilidade para chegar o domingo e de forma libre tomar a mellor decisión polo Concello de Rodeiro, que consideramos tamén que é moi necesario.